Benvidos a todos e a todas a Finefilia. A webserie ourensá PIB celebrou hai uns meses o seu 12º aniversario e nós, como Finefilia, non perdimos a súa festa. Un encontro moi especial entre amigos onde, entre outras cousas, se comentou que hai posibilidades dunha segunda tempada. Vos lamento. Arrasando o país. Listo. Xa está o anuncio no feiro. Agora compre paciente. Atinde, que botan a novela como sabe. Made in Galicia. Ola, chámome Manolo e son artista conceptual. Os galegos temos un sentido da estética único. O cubismo gustame pas casas, pero o nós, o do país, iso é o feísmo. Eu bebo de varias fontes. Bueno, isto é o meu último proxecto, Fresh Hit. É unha crítica á música do Bari, 100% natural, sin productoras nin discográficas. É bueno, no brao, espantamos pasaros. O feísmo, bueno, isto é unha cousa de todos. O PIB, Produto Interior Bruto, foi a primeira webserie ourensá estreouse hai 12 anos. Para celebrar a súa recente inclusión na plataforma de A Galega, os seus creadores decidiron montar unha celebración ao grande en Vilar de Santos, con todos os que participaron. Despois de 12 anos, unha cadena de televisión decidiu comprarnos os dereitos de emisión. Entón, pois, dixemos, bueno, pois, canto pagades? Tanto, veña, pois, pa o que nos queda do convento, non? Entón, vendémoslos, déronos uns cuartiños, con eses cuartiños, pois, non nos daba pa viaxar ás Islas Kiribati, nin pa facer ningunha mini empresa que pudésemos continuar no mundo audiovisual. Entonces, pois, a idea é, que facemos con estes cuartos? Bueno, pois vamos a convocar a toda a xente que colaborou co PIB, amigos, e bueno, pois brindarlles un día de encontro, de pasalo ben, e de xuntarnos outra vez, reencontrarnos, pois, para comentar anécdotas. Bueno, hai moita xente, pois, que eu pois había tempo que non vía e pois facíanos ilusión. Entón, pois, foi un pouco esa idea. Entón, a xuntanza de hoxe é un pouco en agradecemento ou en homenaxe a toda a xente que forma parte da familia PIB. A webserie PIB, para nós, significou pois un proxecto nun momento no que estábamos todos pois sin moitas con poucas expectativas laborais, en plena crisis, todos tiñamos ganas de facer algo, pero estábamos moita xente, eu acababa de entrar en paro porque a empresa me botara, outra persona tamén estaban en paro. Había unha sinerxia en Ourense, cidade, moi grande de moita xente que non tiña proxectos, que quería facer cousas e que se veía que estábamos nun momento moi potente a nivel vital, pero que faltaban expectativas. Entonces, nós falando, pois dixemos, joder, pues, nós podemos facer algo tamén. E foi como para nós ese momento de decir, veña, vámoslo facer. Entonces creamos un proxecto, pois, que as cousas que sempre, todos eses referentes que teníamos dende a adolescencia, que nos parecían moi interesantes, moi ensebres, e que pensábamos que de alguma maneira podíamoslo significar, tamén darlle pois, unha entidade propia, pois decidimos crear unha webserie, pois collendo por repertorios de xente, de frases e sentencias que se dicían na limia, e combinalas e crear pois un mundo, non? Ese mundo para nós é o PIB, que é o Produto Interior Bruto, que de feito era dunha conversación nun bar que me decía así, Produto Interior Bruto, pero isto era verídico, o tipo falaba así. Entón, para mí, dixo, joder, isto é a nosa riqueza, é o noso Produto Interior Bruto. Entón, de aí pouco viña. Despois, claro, na limia, que tamén é como plana, pois tamén un día facendo un taller con nenos, eles dicíanos, unhos nenos, que vían que a limia era plana, toda rodeada de montañas, pois dicían, detrás desas montañas acabas o mundo. E de outro neno mirou para el e dixolle, sí, claro.
Entón, claro, para nós era como de crear como eses mundos paralelos, ¿no? Eses mundos virtuais que, claro, a planicie é o que che permite ver todo, e máis alá, pois, é un vacío, ¿no? Entonces, pues claro, gustábanos crear a idea de micromundos que se conectaban entre eles, pues podían ser mediante viaxes espaciais. Es decir, coller un coche de línea, pues é unha cousa que significaba moito, é dicir, para a xente do noso entorno hai moitos anos, cando nós éramos nenos, ¿no? Entonces, esa como fantasía, o coche de línea podía ser como unha nave interestelar, que te levaba a un universo totalmente distinto. Ourense cidade era a capital. Entón, claro, eses conceptos todos parecían moi interesantes para crear a webserie. A creación do guión foi un proceso moi interesante, porque somos tres amigos, nos levamos moi ben, pero que cada un de nós ten sensibilidades distintas, non? Entonces, era unha... Por ser de acordo, era unha auténtica odisea. Decir, non, pode parecer que era como fácil, que son guións como moi... non sei como diría, guións que non pretenciosos, non? Pero realmente nós éramos pretenciosos. O que pasa é que, claro, son moitas sensibilidades, moitas veces chegábamos a puntos intermedios, outras veces decíamos, joder, estamos... Eu creo que tamén o maior problema que tiñamos nós é que éramos demasiado endogámicos. Aportar cada un as nosas vivencias, os nosos entornos máis inmediatos que nos aportaban, bueno, que nos aportaban vivencias e testimonios, e xuntalos, basicamente foi eso. Mira, Masi, mira que mansiños son. Welcoming! Hola, la, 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 la! Apañai as albardas e pa dentro, que vos ensino as instalacións. Unbelievable, man. Unbelievable. Bebendo de fontes de aquí, non? De xente, de anécdotas de aquí, de frases moi cachondas de veciños que tiñamos aquí, e fomos elaborando pouco a pouco o guión, e, bueno, pois ao final o que fixemos foi involucrar a moita xente, e bueno, levar a término unha webserie, ni máis ni menos. Vexo que estades disfrutando coas instalacións. Agora o meu compañeiro introducirávos no mundo do xatching. O meu nivel de inglés non é tan bo como o do meu socio, pero isto do xatching é vos un idioma internacional. É unha técnica milenaria para acabar cos nervios. Facei como a min. Mira que cocido medicinal fixo a boa Carberzas. Agora, como ve que velo pola casa e as terras, voto que está contente para min. É como non vai estar. Só hai que ver o ben que non vai. O mundo da restauración tridimensional é o noso. Quen nos pode? Témolo todo. Salud e pesetas. O demais son puñetas. Eso a nivel vital, pois para mí significoume darme un proxecto no que o gocei moitísimo, fixeno co amigos de toda a vida da aula de teatro de Ourense, que nos apoyaron, é dicir, moitísima xente, increíblemente moitísima xente nos apoiou nese momento. Agora, co veso con perspectiva, canto máis tempo pasa, máis conta me dou de que fixemos algo increíblemente grande con moi pouco presuposto e con, vamos, ca vontade de xente que nos deixou as casas, tractores, coches, viñeron a traballar profesionais do audiovisual galego completamente gratis, casi, é dicir, ca comida, vamos, é dicir, foi un proxecto a nivel vital moi interesante. Que se siga falando do PIB, pois, pareceme unha locura, porque xa son 12 anos, polo menos, que se fixo esta locura coral, o que me supuso foi un aforro en terapias, de unos moita saúde mental a hora de ser libérrimos, o escribir, o propor, o levar a cabo, non? Porque unha cousa é o que se nos ocorre, pero pois, decir, pero tú pensas que a xente non vai axudar a facer isto? Pois si, veña, total, que hai que perder nada. Entón foi super terapéutico, na verdade. Foi unha idea de tres colegas realmente, que tiñamos ganas de
facer algo audiovisual, non? Entonces, pois, decidimos xuntarnos, coñecíamonos de hai tempo e tal, non? Tamén do mundo do teatro, bueno, en función das vivencias que tivemos aquí, cando éramos pequenos, de moitas anécdotas graciosas, non? Pois, dixemos, por que non facemos así algo que quede, pois, guardado de por vida para cando sexamos máis vellos, pois, polo aí na pantalla e regañar un pouquiño. E se o faríamos a día 12, non dende o punto de vista económico, é dicir, dende o punto de vista serie, personaxes, contido, políticamente incorrecta, sen dúbida. Facer unha segunda tempada é prácticamente imposible, eu creo, porque estábamos nunhas circunstancias moi concretas, os tres, iba a dicir cabezas pensantes, pero non é a palabra máis aceitada, estábamos no paro, etc. Entón, pois, tiñamos ese tempo e precisábamos esa terapia. Agora, aínda que moita xente que participou, aínda quere unha segunda tempada, a nos secuestrar así a peña, ese poder, darlle o que merece, non nos apetece. A disfrutar o que queda, o percorrido. Festa, alegría, encontro, que máis? A min alégrame moito que nos fagas esta pregunta. Levamos 12 anos esperando esta pregunta. Pois a verdad está moi ben ver aos compañeros, foi un rodaxe super divertido, non só eso, sino o vivir con eles o tempo antes cando estaban escribindo e volvernos xuntar aquí, pois que máis se pode pedir? E outra cousa, implica a posibilidade de continuar unha segunda temporada do PIB. Estamos facendo campaña moi seriamente para que de aquí salga algo novo, porque xa nos pica a nos tamén. Pícanos o asunto ese. Encantaríanos facer algo máis con toda esta xente que levamos moito tempo sin ver e é super emocionante, moi bonito, moi bonito. Eu son Zoran Đukanović. Se nota que soy galego clavado de Ribadeo, máis ou menos. Soy compositor de banda sonora de entera serie de PIB. Como se llama, una experiencia, por decir, mejor en mi vida, aparte de todos los trabajos, lo que tengo hecho aparte. Aparte, me emociona realmente verlo toda esta gente después de 12 años o 13, cogiéndose juntos, por lo menos hacerlo un pincho conjunto, ¿sabes? Es una maravilla. Y no sé, estoy tan emocionado y estoy andando a través de esta directora a ver si hace segunda temporada. Y eso no me voy a parar hasta no consigo, así de claro. Saludos a todos e muchas gracias. Despois da loucura de facer esta serie, de participar na inventiva destes elementos, creo que nada mellor que volver a xuntarse despois de tantos anos, lembrar detalles da grabación, lembrar os detalles de sempre, de despois da grabación, e, bueno, ver que seguimos coa mesma ilusión, coas mesmas ganas, e que foi unha loucura maravillosa que habería que repetir. Unha gran historia que pasamos moi ben cando se rodou. Sí. E despois, hostia, é que dura no tempo, leva durando... Eu vecho de vez en cuando tamén, algo en serie, mostro ya colegas así por WhatsApp e tal, botamos unhas risas. O PIB podíamos así comparalo con un produto así máis ou menos coñecido, como pode ser o Aquí non hai quen viva de Telecinco. O que pasa é que utilizaba uns personaxes peculiares que estaban moi en sintonía, sobre todo en certa parte de Galicia, no rural e tal, e, bueno, facía algunhas caricaturas, lóxicamente, como ten que ser calquera serie humorística, e entonces, pues, bueno, creo que era diferente no sentido de que, bueno, era unha serie pequeniña, unha serie de pouca duración, e entonces me parecía que era un produto novedoso, e eu recórdome de participar como
como matón del señor Roca, que podía ser cualquier cacique que hubiera en calquera parte do mundo, non só en Galicia, non? Para todos os que non coñezan, animo a que vexades esta webserie de humor absurdo, moi realista ás veces tamén. Pódese ver no YouTube, temos unha canle que se chama PIB, Produto Interior Bruto, e desde hai tempos xa se pode ver por aí, e agora ademais está colgada na plataforma A Galega, onde se pode acceder ao apartado de series e tamén a partir de aí visualizalo. Así que animo a toda a xente que é fan a volvelo visualizar e os que non son fans que se fagan fans do PIB, que sempre serán benvidos á familia PIB. Dos creadores de Lembranzas da Seitura e A Princesiña da Limia, chega agora un drama social que removerás conciencia. Unha historia de sexo, traizóns, excesos e acción. Cago en Dios, no digo pago, no pago, Me cago na hostia, pica máis que un poxo. Pero dicho. Maxi. Próximamente nos seus ordenadores. Fíxeno ben, verdad? Que de verdad. Yo, Simona, que me cae. No, pero mira, tes algo máis como outra cousa. Maravilla. No marco dos encontros literarios do OUF, presentouse o novo libro de Manolo González, un ensaio que se lê como unha novela e que investiga sobre un dos pioneiros cineístas de Galicia. É unha lectura moi recomendable para este verán. Bernardino de Lamas, pseudónimo do xornalista Alfonso Piñón, é un dos pioneiros cineístas amateur de Galicia. Nos libros de historia do cinema galego apenas representaba algo máis dunha nota a pé de páxina, ata que o historiador e docente incansable e impulsor do cinema galego, Manolo González, publicara o libro O cineísta andarengo. Xornalista comprometido coa natureza, descubridor de sendeiros ocultos, Bernardino de Lamas foi, entre outras, un filósofo das corredoiras e case un precursor do ecoloxismo contemporáneo, adiantado ao seu tempo. Falamos co autor do libro en ocasión da súa presentación en Tanco, no marco dos encontros literarios do OUF. Podía explicarse simplemente co título, non? Se chama O cineísta andariego. Cineísta porque Bernardino de Lamas, o personaxe do que estou a falar, que tampouco era o seu nome verdadeiro, era un pseudónimo que tiña, entre outros 9 pseudónimos máis, vale, que manexaba, pois non é realmente o que podemos entender hoxe como un cineasta, unha persoa que ten unha mirada propia e que con esa mirada propia construí un relato para chegar, digamos, a xente. El só estaba interesado en filmar e gravar as persoas que o rodeaban nas súas camiñadas por toda Galicia, nas súas andainas, e atrapar a felicidade da xente, digamos, que experimenta cando anda e cando vai xunta e partillan, digamos, momentos de lecer, simplemente amorear esas sensacións que teña a xente, amorear a ledicia dos que acompañan, e nada máis, non tiña intención ninguna. De feito, pois, bueno, pois eso, como moita xente ten, digamos, un móvil que vai grabando pezas, imaxes, que non sabe moi ben que facer con elas, pois eso é, por eso se chama cineísta. E andarengo porque é un individuo que, basicamente, a súa característica principal é que andaba sobre 50 km diarios. Entón, el era un andariego, unha persoa que estaba constantemente reivindicando a beleza do país, da beleza dos cumios, dos montes, das devesas, das carballeiras, dos cantís, do país, e aproveitaba, digamos, esa cámara para filmar, digamos, esos elementos que veían os seus ollos, pero sobre todo, as persoas que o acompañaban e as mulleres, moi especialmente as mulleres, que iban nesas excursións, non? Estou seguro que moitas das pezas de Bernardino de Lamas son máis interesantes que a mirande parte das películas que podemos ver nunha plataforma. Teñen máis verdade eses filmes que moitas das películas que podemos ver habitualmente no cinema ou na televisión.
vemos unha Galicia descoñecida, unha Galicia moderna, unha Galicia onde as mulleres non van vestidas con panos negros, sino con vestidos realmente están moi elegantes, e bueno, pues nos sorprende moito esa mirada sobre o país. El fixo unhas 300 bobinas pequeniñas, de minuto e medio, 300 bobinas, das que conservamos 90, e en esas 90 sí que se pode percibir, digamos, esa Galicia desaparecida e tamén non contada, porque unha Galicia que descoñece a mirande parte do personal, non? A mirande parte que non responde ao tópico das imaxes de Galicia que vemos no mundo profesional. Sobre todo, Bernardino é un amateur, unha persona que fai algo por amor. Bernardino ama esas dúas cousas, o camiñar e o cinema. E ese dá un xeito a quinta esencia do personaxe, non? O libro parte de caracterizar o personaxe, un personaxe que nacido en Ferrol, que dende moi pequeno leu libros de os grandes andariegos. El cita habitualmente nos seus artigos a Rousseau, que é un andariego onde moitos dos conceptos filosóficos os pillou, digamos, camiñando, Nietzsche, Dickens, que andaba 25 km diarios, Beethoven, que compuxo moitas das pezas, digamos, camiñando, e ele está constantemente reivindicando esos personaxes que camiñan e cando camiñan crean, porque ele pensa que camiñar é a quinta esencia da liberdade e a quinta esencia da creación. E de algún xeito, vamos desvelando as tramas dese personaxe, que ten un montón de xiros. Outra das imaxes características de Bernardino de Lamas é as voltas que dá a vida, os xiros que ten, digamos, a vida do ser humano e do planeta, non? Entón, esas voltas que están nas películas, xente que está, digamos, xogando a dar voltas alrededor dun cruceiro, xente que amores que empezan, amores que rematan, todo ese xiro é un dos temas tamén permanentes do noso personaxe, do personaxe de Bernardino de Lamas. O audiovisual galego actual precisa, sobre todo, máis que reflexións históricas, a recuperación do seu patrimonio audiovisual, que está agochado, que non está socializado, non pertenece á comunidade aínda, porque creo que sería interesante que a Filmoteca de Galicia traballase para justamente difundir todo ese conxunto de materiales para darnos conta se temos ou non temos historia. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni!